liberdade atrás. Eu son Nico, son do Sono Machine de Ourense. Estamos aquí no Arrechéjate o Fento para tocar esta noite. O Sonoro naceu, o Sonoro Machine naceu por alá no ano 2007, cando varios dos membros de la Matumbá pois decidimos deixar aquel grupo e nos juntamos cuns cuantos colegas que tiñamos, pois que tiñamos moitas cousas en común, en cuestións musicais e persoais. E nos decidimos pues, a empezar a ensayar e a facer un pouco pues, eso, o que fan todos os grupos, xuntarse para pasar un rato, contar as túas cousiñas, contar as túas cancións, pues, o teu modo de ver a vida e todo o que te rodea. E aí nos xuntamos, empezamos aí nos ensaios na Casa de Tralla de Ourense, rodeados de heavies. Cando nos decidíamos facer cumbia ou algo que se parecía a cumbia, pois os peludos estaban por aí mirándonos a ver o que facíamos para rirse un pouco de nós. Pero bueno, nos aí aguantamos un par de anos e ao final pois hasta os heavies da Casa de Tralla bailan un pouco de cumbia. Agora xa somos amigos incluso dos heavies. E bueno, e nada, e agora dende, pois eso, 5 aniños que levamos co parón do ano pasado para gravar o disco, pois xa levamos aí este o sexto xa, o sexto ano e comezando agora o verán que nos ocupará aí as fines de semana e varios días da semana para facer os festivais. Pois sí, a verdade é que algún sitios máis ou menos rematamos agora a xira en salas de presentación do disco e bueno, hai en sitios nos que tivemos máis sorte ou máis resposta do público, pero en xeral estamos realmente contentos coa resposta. Foi, pois eso, coñecimos ou volvimos a ver a moitos amigos e amigas ali bailando, disfrutando con nós. Coñecimos a máis xente que é importante tamén retomar folgos de xente nova e bueno, esa era a idea, é dicir, mostrar un pouquiño o que estamos facendo agora a raíz do disco e realmente, pois sí, nos estamos contentos, a xente que nos viu pois tamén quedou bastante contenta ou está quedando e entonces pois xa non hai máis que pedir, vamos, é cousa así de sinxela. Pois mira, este é o primeiro disco, realmente estivemos o ano pasado enteiro dedicándonos ou centrándonos na grabación porque ben sabíamos que non somos capaces de facer as dúas cousas a vez. Non sabemos si por preguiceiros ou porque realmente pues debemos centrarnos ou no directo ou en cuestións de estudio. E entonces pois volvemos a comunicarnos con Caqui Arcarazo alá en Gárate e entre Gárate, grabacións en Gárate e grabacións en Ourense, en Tuma Records de Marcos Vázquez, pois empezamos a conducir un pouquiño as cancións, a ver como sonaban, os ensaios, e entonces pois durante dende a Semana Santa do ano pasado hasta o verán tamén pois estivemos gravando, mezclando todas esas cousas e agora pois no mes de abril saiu o disco, a onda sonora chega do interior e andamos aí a repartilo por todos os lugares. A nós agora mesmo estamos, bueno, decidindo como chamar ao noso, pero despois de moitas cavilacións e de moitas palabras cos amigos, gústanos chamar a este estilo a cumbia que non é cumbia. Sabemos que ou intentamos retomar ese aspecto ou ese carácter lúdico que ten a cumbia de bailable, pero sabemos que cumbia realmente non é o que facemos. Está pois tamizado polas nosas cabeciñas e entonces de algún xeito ten que cambiar. Entonces gústanos chamar a cumbia que non é cumbia, a rumba que non é rumba e hasta se nos ponemos pois eso, a verbena que non é verbena, pero gustaríanos que sexa. Na páxina web, sonoromachine.com, pois ademais de vender
o disco nos concertos e nas tendas, pois na nosa páxina web, o sonoromachine.com, está a descarga gratuita, todo o disco, ademais de cousas que só se poden atopar ali na web, como 6 remixes que nos fixeron uns cuantos amigos tamén, e algúns contidos que só están feitos para a web, algunhas historias inventadas, algúns vídeos e cosas así. O sea que na web tamén se poden localizar cousinhas nosas, e bueno, aí está para todos e todas que despois de aquí de estar en Bembrive, pois marchamos a próxima fin de semana a Eibar, ao San Xoán de Eibar, e logo estamos o 25 na Praza Maior de Ourense e o 28 tamén no Derrame Rock durante este mes de xuño. Despois xullo e agosto, pois hai varias datas por aí, estamos en Teo, penso, varios festivais que agora mismo, se te digo a verdad, tamén están na páxina web, ali está toda a información. Vamos a dedicar a... Pode cantar, Vamos a dedicar as desta foto. Vale, muchas gracias. Vale. Gracias. Baixar o amigo que vamos nos...